Que tal, como están benvidos? Hoxe presentouse o tan agardado Plan Estratégico de Turismo da nosa cidade no Consello Municipal de Turismo, aínda que dende o PP non acaban de ver claras certas maneiras de proceder do goberno local. A concelleira popular María Antón pregúntase que foi do estudo que se estaba a realizar sobre as vivendas turísticas que existen en Santiago e tamén quere saber se ese informe vai servir para algo. Esta mañá celebrouse unha xuntanza ordinaria do Consello Municipal de Turismo con 3 puntos destacados na orde do día: presentación e análise dos principais datos turísticos do 2017, presentación das principais liñas de traballo de promoción de turismo de Santiago previstas para este 2018 e presentación do tan ansiado Plan Estratégico de Turismo para a cidade vixente ata o 2022. Á espera de que a concelleira de Turismo Marta Lois explique os detalles desta folla de ruta o vindeiro luns, hoxe a edil popular María Antón fixo un repaso de diversas cuestións que teñen que ver con esta área e que os populares pregúntanse que pasou co estudo de vivendas turísticas que proliferaron nos últimos tempos na cidade e que poderían ser perxudiciais pro turismo. Ademais, tamén queren saber como inflúe no plan ese informe no caso de que estea rematado. Por iso, espero, como decía ao principio, que este estudo encargado a unha empresa polo que se está pagando engada valor ao que xa sabemos dun xeito oficial. Por iso, ante o descoñecemento dos resultados do estudo, volvemos a incidir neste pleno por esta cuestión, porque nos parece efectivamente un tema vital. E nos parece un tema vital porque aquí se tomaron decisións sen documentación, se tomaron as decisións, por exemplo, da moratoria. Comentar que precisamente os redactores do Plan Estratégico de Turismo non tiveron nas súas mans o estudo que do que os estamos falando de vivendas de uso turístico, entre outras cuestións. E hoxe tamén se celebraba unha reunión entre a policía e os comerciantes polo aumento de problemas de seguridade debido á detección de trapicheos nalgúnas zonas problemáticas. O alcalde di que o Concello está a traballar no control destas accións e tamén en campañas de información sobre o consumo de estupefacientes. Xa hai tempo que se viña detectando malestar nalgúns puntos da zona vella pola presenza de persoas en teito que ás veces causan altercados con veciños, turistas e comerciantes. Pero dende hai un tempo a preocupación estáse agravando polo aumento de trapicheos nalgúnas zonas conflictivas. Hoxe mesmo estaba prevista unha reunión da policía con comerciantes para abordar a situación. Sobre isto falou esta mañá o alcalde, que considera que a droga que máis dano fixo nos 80 está a facer acto de presenza de novo en xeral e Santiago non é allea a esta tendencia. É por iso que Martiño Noriega aclarou que dende o Concello estáse a aumentar a vixiancia e a traballar no control destas accións, pero tamén a facer fincapé en campañas de concienciación. Si que temos detectado na cidade, e o teño dito algunha vez, un aumento do consumo da heroína, no? Se teñen feito actuacións sobre centros de distribución e sí que se está a ver un repunte como non acontecía dende finais dos 80 a principios dos 90, non? Non é unha cuestión aillada en Compostela, é unha cuestión que está acontecendo no Estado. O Concello está traballando non só na cuestión policial, sino na cuestión a través do Centro Municipal de sensibilización, campañas de recordo e campañas de información, non? Eso que me preocupa a min na cidade, como me preocupa a moita xente, porque estamos a ter, é dicir, cando vamos ao So Vivo, na zona de Santa Marta, en varias zonas, e se está a actuar, e aí hai unha actuación. Todo isto nunha mañá na que, como cada venres, coñecemos os acordos tomados na Xunta de Goberno. Na xuntanza de hoxe aprobouse a mellora de varias zonas infantís da cidade e tamén se avanzou na apertura dun centro integral para a atención de persoas sen fogar. A Xunta de Goberno aprobou hoxe a adxudicación dos elementos de xogo de 2 parques infantís, un de nova creación na rúa Outeiro de Sar e que resultou ser unha das propostas derivadas do proceso de orzamentos participativos, ou sexa, que foi proposta pola propia veciñanza. Por outro lado, investiránse preto de 80.000 euros na remodelación do Parque de Pablo Iglesias no barrio de Guadalupe. En total, investiránse nesas áreas de xogo máis de 200.000 euros. Por outro lado, tamén haberá un novo parque infantil no Colexio Quiroga Palacios, despois de que a Xunta de Goberno aprobara o proxecto que contempla esa dotación e máis ampliación do patio do centro escolar.
Por outra banda, na xuntanza tamén se acordou solicitar que a creación dun centro municipal de atención ás persoas en fogar sexa unha das operacións financiadas con fondos europeos no marco da EDUSI. O proxecto está orzamentado n'1 millón de euros e o obxectivo é que o centro estea rematado a finais de 2020. E achegámonos agora á Praza de Abastos, onde a Asociación de Usuarios de Casillas, ASUCA, ten preparada para mañá unha festa infantil de disfraces para dinamizar o mercado. Ademais, aproveitamos para falar co colectivo dos aspectos que creen que hai que mellorar para o bo funcionamento dun dos recintos máis visitados da nosa cidade. A Praza de Abastos é un dos centros neurálxicos da nosa cidade e por iso non quere ser alleo a estas datas de Entroido. Para mañá teñen preparado o primeiro concurso infantil de disfraces que terá lugar ás 12 da mañá na Praza Central do Mercado, onde haberá agasallos e premios para todos os nenos e nenas. Creímos oportuno que as fechas que estamos, pois facer un concurso infantil de disfraces. E aí é o que vamos a propoñer, non? Vamos a ter 3 premios de 300 euros na totalidade, 150 para o primeiro premio, 100 para o segundo e 50 para o terceiro. De todas formas, todos os rapaces que veñan disfrazados serán obsequiados con unha agasallo, non? Quer dizer, non van a ir baleiros. Pero a marxe de festas, esta Asociación de Usuarios de Casillas do Mercado, ASUCA, segue pendente de que a praza funcione o mellor posible e unha das problemáticas que ten na actualidade é o acceso ás persoas que se achegan en coche. Por iso piden facilidades de aparcamento. Claro, iso é moi complexo, quer dizer, eu sei que nos movemos nun ámbito moi complexo. Nós non somos quen de dar solucións a esta problemática e as ideas que aportamos, pois algunhas veces pode resultar un tanto peregrinas, pero bueno, a nosa idea máis viable que vemos é un parking en Belvís, quer dizer que se fixeran 2 plantas soterradas, e un acceso soterrado baixo a Rúa das Trompas que desembocara xustamente na praza, quer dizer, ao final da rampa da praza hai unha entrada principal, pois desde aí con un elevador poderíamos chegar e entrar directamente na plaza. Porque franquear o que é a Rúa das Trompas é harto complexo, non? Como saben, outro dos asuntos conflitivos dentro do mercado é o uso da nave 5. A ASUCA tenno claro. A asociación, con respecto á postura da nave 5, é firme, non? Quer dizer, é firme no sentido de que defende para que foi concebida a nave 5, para un sitio onde poder tomar algo, charlar cos amigos e picar algo. E creemos que, ao final, de forma involuntaria, a nave 5 está indo por ese camiño, non? E esperemos, por exemplo, o mobiliario central que se puxo, todo aquel mesado que se retirou posteriormente, que retorne outra vez a nave 5 para facilitar, pois eso, non? Ter onde apoiar un vaso e ter onde apoiar unhas tapas. Dende a asociación creen que as boas relacións entre o seu colectivo, a cooperativa da praza e o concello son fundamentais para acadar o mellor para un espazo que é dos máis visitados na cidade. E se na Praza de Abastos vai haber ese concurso de disfraces, temos que dicir que o Entroido entra de cheo mañá en Santiago, cando se inicia a programación, como sempre, co tradicional desfile do Meco, que partirá ás 8 da tarde da Praza de Cervantes e irá ata a Praza do Toural. Inicianse así uns días de festa, uns días de moita programación que terán o seu punto álxido o vindeiro martes co desfile polas rúas compostelás das carrozas e as comparsas. O mal tempo entorpeceu hoxe un pouco o comezo extraoficial do Entroido en Santiago e que os escolares non puideron sair a facer o seu pasarrúas para mostrar os seus disfraces e quedaron nos festivais nos seus respectivos centros. Iso si, mañá, faga o tempo que faga, dará só pistoletazo de saída a programación destas festas co tradicional desfile do Meco, que partirá ás 8 da tarde da Praza de Cervantes para chegar ao Toural. A figura, como sempre, quedará instalada no balcón do Pazo de Vendaña. No desfile estará acompañado polas comparsas, os conformistas de Conxo e a Ruliña del Araño. No domingo celebrarase na Sala Capitol outra cita consolidada, o Festival Infantil de Disfraces, que dará comezo ás 6 da tarde e contará con moita música, agasallos e premios. Así, esta fin de semana, entramos xa de cheo no Entroido, que terá como cita estrela o desfile de carrozas e comparsas o martes polas rúas compostelás. A programación pecharase no mércores 14, ca queima do Meco na Praza Roxa. E veremos como temos o tempo nestes días para desfrutar desas festas de Entroido, sobre todo de cara a ese martes, pero de momento imos ver o que nos deparan os seguintes días, unha información como sempre que recollemos de Meteo Galicia.
No sábado agardamos unha xornada de moita humidade con ceos grises, néboas matinais e algunhas chuvias febles e ocasionais que nas derradeiras horas poderían facerse algo máis generalizadas. As temperaturas mínimas descenderán entre lixeira e moderadamente. O domingo chegará unha nova fronte a Galicia. Os ceos estarán cubertos con chuvias que serán máis generalizadas pola tarde. As temperaturas experimentarán un ascenso máis acusado nas mínimas. No luns o ceo alternará momentos de nubes con momentos de claros con chubascos de tipo intermitente. As temperaturas sufrirán un descenso entre moderado e notable con xeadas no interior. A xornada do sábado en Compostela será ata a noite bastante tranquila no que a auga se refire, temperaturas normais para esta época do ano. No domingo a chuvia estará presente durante todo o día en Compostela, aumento das temperaturas mínimas. O luns volveremos sufrir un descenso das mínimas e os ceos alternarán nubes claros e chuvia. E non todo vai ser troula de entroido, hai outras propostas para o seu tempo de lecer, boten un ollo á nosa axenda cultural. Ata aquí o noso repaso informativo desta xornada de venres. A continuación seguimos a falar da actualidade do noso concello no Preguntoiro. Neste caso acompáñanos a tenente de alcalde, María Rozas. Volvemos agora. Graciñas por acompañarnos.